María Rosiña do Estanqueiro era unha gran costureira, e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira. E Anselmo da Vilanova, que era o rapaz que la tiña, foise por trás dun reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas bragas e un sostén, foinas a probar o cuarto por ver si lle estaban ben. E Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé, e díxolle a Rosiña: "Que pernas tan guapas tes". E a renego te o demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pose, moi vergonzosa pareces. Pois se nos imos casar, inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer que mentras estea solteira non vas as volver a ver. Selmo non tiña pensado de casar coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lla querían na casa. E así que lle viu as pernas xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas, o que vale ter muller. E o día 3 de setiembre na capilla do anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando saliron da igrexa, dixo o cura ao Anselmo: "Agora tes quen che quente as canelas no inverno". Falta me fai, señor cura, moito lle levo sufrido. Dormir solo no inverno é bo pra morrer de frío. E contestou a Rosiña desde a porta enfadada: "Pois a ustedes, señor cura, tamén lla esquenta a criada". Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar. Bailaron a muiñeira, foronse con sola cama. Se Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. E aló pola medianoite Anselmo quedou dormido, e dicíalle Rosiña: "Despértate, meu marido. Tantas ganas que lle tiña, xa paraches, meu danzante. Cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante?"